7 anos despois do seu anuncio, a nova praza de abastos de Cambados está lonxe de converterse nunha realidade. O proxecto atopa separado pendente do Plan Especial da Xunta de Galicia. O goberno cambadés leva máis dun ano agardando por ese documento. A obra da praza de abastos non é para o goberno municipal, senón é para todos os veciños de Cambados, e sobre todo as peixeiras que traballan aquí todos os días e que venden o seu produto aquí. E nós consideramos que é unha obra esencial. Hai que lembrarse que esa obra en 2014 se presentou con maqueta, con planos e ata veu unha ministra a presentación. E levamos 7 anos esperando a que Portos de Galicia nos remita ese documento esencial para poder facer a obra. Segundo o goberno municipal, a Xunta comprometeuse a reunirse con eles en canto mellore a situación. Un aprazamento que non entenden en Cambados, xa que os conselleiros si se reúnen con outros alcaldes populares. Dentro do Concello consideramos que si a conselleira de Mar se pudo reunir con Durán nestes días para tratar a festa da conserva, que Cambados non é menos, e merece ser atendido por outras administracións. O bipartito sinala que o documento é esencial para ter todo o proxecto aprobado en setembro. É que unha vez que nos envían ese plan especial, nós ainda temos que aprobar en pleno, ainda ten que ir a información pública, e se en setembro deste ano, setembro de 2021, non está o plan especial aprobado, tendríamos que retrotraer o plan inicial, tendría que ainda volverse a aprobar en medio ambiente, porque a avaliación ambiental de medio ambiente caducaría, porque ten un plazo de 4 anos, e polo tanto tendríamos que volver dende cero, tendríamos que volver a iniciar todo. O goberno de Cambados considera que este bloqueo se debe a unha estrategia política. Eu teño claro, como seguramente a maioría dos veciños de Cambados, que se gobernara o PP en Cambados, ese proxecto xa estaría feito, entendemos que esta situación hai que desbloqueala xa. Parece que están esperando a remitirnos co plazo xusto para que non nos dé tempo o Ayuntamiento a facer a aprobación inicial, leválo a pleno e despois botarnos a culpa a nós. O proxecto terá un custo de 3 millóns de euros, financiados na súa maioría polo Ministerio de Fomento. Un investimento que, segundo o Concello de Cambados, podería perderse en caso de que o proxecto tivese que volver comezar.